Pois ben, a actitude de Rafa é rachar con todo este diagnóstico. Porque estamos de acordo que o diagnóstico maioritariamente é este. E unha vez que temos feito o diagnóstico, un bo médico plantexa un tratamento. Unir, escoitar, dialogar, traballar. O de que se un alcalde vai máis aló das súas competencias, sexa para defender o emprego e non sexa para defender referendos inconstitucionais. Nós empregamos os votos para xerar confianza. Para que? Para facer máis Pontevedra, para facer máis Galicia, para facer máis España, para sentirnos orgullosos de ser españois, para sentirnos orgullosos de non renunciar a Galicia e, por suposto, non renunciar a España, e para decir que nós defendemos a Constitución española, que defendemos a transición española, que estamos orgullosos do Partido Comunista de España da época, que estamos orgullosos do Partido Socialista da época, que estamos orgullosos da Alianza Popular da época, da Unión de Centro Democrático da época, de que estamos orgullosos de estar hoxe aquí gracias a esa Constitución. E por eso, queridos amigos, somos un punto de encontro máis que un partido político. En un momento no que en España se discute todo, nun momento en que en España parece que vale todo, nun momento en que xa damos por normal o que non é normal, necesitamos non só votar a un candidato, senón que necesitamos votar a un modelo de sociedade, que é a convivencia, a concordia e o respeto. Por eso, queridos amigos, nas eleccións municipais nos vamos a xogar moito, moito máis. Mirade, nós. Lo que más me gusta del deporte, a mí lo que más me gusta son las remontadas. Cuando un jugador o un equipo va perdiendo y de repente hay algo, hay un clic, algo sucede y se da la vuelta al marcador. De eso Alfonso y Alberto saben mucho porque iniciaron una remontada hace unos años y fue cuando consiguieron la primera mayoría absoluta en Galicia, la primera de muchas. Y os digo, como hoy, en mayo, os aseguro, vamos a ganar. El 26 de mayo voy a ser alcalde. Hoy empieza el camino que lleva la alcaldía de Pontevedra. Y os puedo asegurar una cosa, no vamos a dejar de caminar. ¡Viva Pontevedra! Muchas gracias.